Benvidos a un novo Milagrosa Directo. Grazas por estar un ano máis con nós. A continuación comezamos coas novas máis actuais e sorprendentes. O alumnado de quinto infantil segue de preto o traballo de Julio pola nosa contorna. Damoslle paso a Sabela e a Javier. Outra máis está Julio con nós. Hola Julio, esta vez que estás a facer? Hola, muy buenas a todos. Pues os acordáis que el año pasado, hace 2 años, estuve haciendo toda esta parte de aquí, con el cochecito, la mariposa, el perrito, los 2 niños jugando a la pelota. Y este año, pues, la chica de ahí arriba, que hay un bar, me dijo, ¿me decoras aquí la fachada del bar? Que está muy feo, está muy feo. Y podíamos hacer algo aquí, me dijo, ¿puedes hacerme un dromedario? Pues me puse a hacer un dromedario. Lo viste todo, ¿verdad? Sí. ¿Os gusta? Sí. Y después, otro día, cuando estaba allí trabajando, pasaba un señor y me enseñó una fotografía de un trabajo que había hecho otro señor allá en Brasil, en Río de Janeiro, unas escaleras que las puso así de coloridos muy bonitas. Y me dijo, tienes que hacer tú lo mismo, pero en estas escaleras de aquí de la Milagrosa. Y yo dije, bueno, pues lo vamos a intentar. Y cogí, me fui a comprar cemento, me fui a buscar los azulejos por ahí de colores, y me puse a hacer todas las escaleras que estáis viendo ahora, que espero que os guste, claro. Canto tempo se levou facer? Grazas. Pues yo creo que estoy calculándole yo más o menos sobre 2 meses me costó hacer. Porque luego después también hay días que llueve y cuando llueve no puedes trabajar. Porque al caer la lluvia lo deja secar el cemento y se cae todo para el suelo. Entonces solo puedo trabajar los días que hace sol. Y me llevó sobre 2 meses más o menos. Gracias, Julio. De nada. Traballo. Un placer, gracias. O pasado 17 de febreiro, as nenas e os nenos de primeiro e segundo de primaria visitaron o Teatro Principal para desfrutar dunha obra teatral titulada Nanai da China, que combina actores e marionetas para narrar a historia de Nanai, unha nena nacida unha noite sen lúa e rexeitada pola súa comunidade debido ás supersticións. Xunto ao seu avó e ao seu amigo Chinspun elaboran un plan para combater pensamentos infundados. Estas foron as súas sensacións á saída do teatro. La que más me gustó fue cuando se intoxicaron, igual que a mí. Y el pez globo existe de verdad y de verdad te pone la piel azul. Le pregunté cómo se llama y se llama Vicky, como la persona que tenemos en nuestra clase que se llama Victoria, que también le llamamos Vicky. ¿Quién se llama Vicky? ¿La actriz? Sí, la chica. Ah. Y cuando y Nanay no hablaba, pero al final cuando le iban a cortar la cabeza a su abuelo fue y le salvó la vida. Muy bien. Lo que más me gustó fue la niña que dijo no. O alumnado de terceiro entrevistou a Laura Romero, debuxante e música. Non é así, Hugo? Efectivamente, conectamos con Carmen para ver que nos di. Como comentabades, Marc e Hugo tivemos o placer de conversar co artista Laura Romero. Isto foi o que nos contou. Hola, bo día, son Laura Romero, son ilustradora, música e fago de todo un pouco, pero sobre todo eso, ilustradora e música. A que idade che comezou a interesar o tema da ilustración? E da pintura? Pois eu creo que como a todo mundo, o sea, non coñezo ningún solo neno nin nena que non lle gusta a pintura, entón eu lembro que era moi pequena e xa me gustaba pintar, o sea, que a mí me gusta pintar e debuxar dende sempre, tamén me gustaban moito os libros dende sempre, os libros ilustrados. Se só podes escoller entre a ilustración infantil para adultos, con cal te quedarías? Quedaríame coa ilustración infantil, porque estou como volvendo a ilustrar da maneira que eu pensaba cando era pequena. Cando estás ilustrando para xente maior, para adultos, pois, bueno, temos menos imaginación cando medramos, entón, pois, como que non teño tanto marxe para facer cousas tan imaginativas, o sea que sí, escollería, sen duda, a ilustración infantil. no relativo a cor, hai algunha que empregue sempre nos teus traballos? Pois
A ver, eu teño unha cor fetiche, que é o amarelo, que me gusta moitísimo. É unha cor que, ademais de gustarme moito a mí, e de levalo moito na miña roupa, nos meus complementos, e todo ese tipo de cousas, é unha cor que sempre intento usar nas miñas ilustracións. Pero eso non quere decir que non use outras cores. Por exemplo, o azul ultramar ou o turquesa, gustame moito tamén para ilustrar. E o color melocotón, unha cosa aí entre laranxa, rosa, unha cousa aí. Ese tamén uso moito. O coral, creo que se chama así, o coral. Dinos un proxecto al que le teñas especial cariño. Pois, a ver, teñolle cariño a un proxecto que empecé no 2017, que era Músicas Galegas Ilustradas, que agora mesmo está parado, porque quería darlle unha volta, unha pensada e facelo de maneira diferente, pero, bueno, estive 5 anos moi a tope con ese proxecto e como que me abriu moitas portas e me axudou moito a facer outros proxectos, entón teñolle moitísimo cariño. E así máis recente, pois o libro de Cenza, tamén, porque foi unha cousa pois, que tiven que investigar eu, tiven que ilustrar eu, tiven que maquetar eu o libro, entón, pois, si, tamén, pois, como hai que teño moito cariño ese proxecto, pero ao final, como que queres todos os proxectos un pouco por igual, de alguna maneira, como que todos teñen algo. E cal estes actualmente en marcha? Pois estou facendo, ainda que non podo dicir moito dato, estou facendo un calendario bueno, teño que facer un montón de ilustracións de mulleres que son referentes no activismo. Ainda non está rematado. E despois, bueno, teño aí varios proxectos de libro tamén, e nesos ando facendo moito libro, moito retrato últimamente. Sabemos que ganaches o premio Compostela Ilustrada. Non en 2018. Con un debuxo da Rúa do Vilar. Ten algún significado para ti esa rúa? Que sentiches cando te comunicaron a noticia? Pois a verdad que non especialmente, o sea, sí que pues que me gusta moito o que é o Centro Histórico de Santiago, igual que o Centro Histórico de todos as vilas e as cidades, pero realmente o día que gañei ese premio era porque tiña un mapa para presentarte o premio, pois tiñas que debuxar dentro dese mapa. E lembro que había unha tormenta terrorífica, entón, claro, metínme aí donde están todas as terrazas e tal, e metíme na Rúa do Vilar, porque eran os primeiros soportais que vi, metíme aí, porque chovía moitísimo. Lembro que incluso fora a biblioteca en Casal, porque estaba empapada, para facer un descanso entre o traxecto que tiven que facer dende o auditorio onde se facían as actividades ata o centro, o sea, un odisea ese día. Que non esperaba, porque, a ver, a min gústame moito participar nese tipo de concursos onde debuxas ou pintas no mesmo día, vas ao aire libre, porque coñeces moita xente, porque estás pintando fora, ainda que estea caendo un chaparrón terrorífico, pero casi nunca suelo levar nada, a verdad. Entón, a ver, foi sorpresivo. Foi unha cousa de estar no mesmo día, vale? O sea, non foi unha comunicación por correo nin por teléfono, estábamos todos aí e cando deron o premio abriron o sobre e xa está. Pero sí, foi curioso, porque que non suelo levar moitos premios, así que... Ademais da pintura, que outras aficións ten? Tocar o baixo entendo que non, porque tamén entra dentro da miña actividade profesional, ainda que non tanto como a ilustración. Pero, a ver, por exemplo, por dicir algo que non teña que ver con o meu traballo, gustame moito cociñar, cando teño tempo, gustame moitísimo cociñar. Gustame moito cuidar as plantas, gustame moito facer yoga, que máis afeccións pode ter? Intentei facer calceta, pero teño que aprender moito máis, pero así, non sei, as miñas afeccións principais suelen ser esas.
Ir dar paseos tamén, cas miñas cadelas tamén, o sea, unha cousa así moi light. Non sei, tampouco teño grandes afeccións así moi espectaculares. Que tipo de música te gusta escoitar? Pois, a ver, gustame escoitar, sei que sona tópico, pero aínda que eu este tocando nunha banda de rock, non só escoito rock, de feito o que máis escoito últimamente funk, escoito moito a música disco porque me gustan moito os ritmos de baixo, estou escoitando moito últimamente a Miley Cyrus e a Dua Lipa, estou moi a tope con Dua Lipa últimamente, de feito hai algúns exercicios que teño que facer de baixo que sobre Dua Lipa. É o que máis escoito, despois sí que me gusta moito o heavy metal, gustame moito o rock, a música latina tamén, o latin jazz, gustame moito tamén. Escoito de todo un pouco, a verdad. Como foron os teus comezos como baixista do grupo Cenzar? Pois iso sí que foron sorpresivos, a verdad. Eses inicios sí que foron sorpresivos, e non o do premio Compostela Ilustrada. Foi unha cousa que non contaba, eles tampouco, porque eles ten en conta que é un grupo que leva moitísimos anos, entón levaban co mesmo baixista todos eses anos. Claro, por culpa da súa enfermidade, pois tiveron que buscar outra persoa, entón nin eles contaban con ter que buscar outra persoa, nin eu contaba con que me chamara Cenzar, que era un grupo que eu escoitaba con 15 anos, pois para entrar na banda, así que foi así moi... Lembro todo como un mogollón de cousas, de ter que aprender un montón de cancións, de ter que controlar os nervios para tocar en directo, que é unha cosa que me pon moi nerviosa. Lembro eso, como moita ilusión, pero tamén moito agobio de golpe, pero agobio no bo sentido. Xa por último, hai algo que lle queiras comentar aos nosos telespectadores? Pois, a ver, que vos podo comentar, a ver, como comentar tamén valen consellos. A ver, eu pediríavos que nunca deixedes de facer as cousas que máis vos gusten, vale? Porque sempre vai haber un momento no que vos facedes un pouco máis maiores e xa empezades a pensar, pois pintar non sirve para nada, ou tocar a guitarra non sirve para nada, ou ese tipo de cousas, vale? Está moi ben centrarse nos estudios, obviamente, pero hai que facer máis cousas que non teñan tanto que ver ca nosa vida no cole ou no instituto ou onde esteamos, ou na universidade ou no traballo, porque sempre nos vai axudar e nos vai abrir portas, porque nunca o sabemos, e sobre todo temos que elexir cousas creativas que nos motiven, que nos gusten e sobre todo traballar moito en equipo, facer cousas en equipo, xogar de fútbol en equipo, xogar de partidas ou FIFA en equipo, o sea, sempre intentar de non estar moito tempo solos, vale? Sempre facer moitos amigos, non sei, é o que vos podo dicir. Moitas grazas, Laura, por concedernos esta entrevista. A continuación, damos paso a segundo de Educación Primaria, que nos relatan desde o seu punto de vista como viron o desfile do Entroido do noso colexio. Bos días a todos e a todas. Aquí estamos, un ano máis, o alumno de segundo de Educación Primaria, para informarles do noso incrível Entroido. Na semana do 17 ao 21 tocou traballar nas aulas de 5 a 6. Coa axuda dos nosos pais, nais e mestres transformáronse en auténticos talleres de artes plásticas. Xa na última semana do desfile tocou retocar algunhas cousas nos disfraces. O gran día foi o 28. Saímos todos e todas ledos á rúa abusando e todos os disfraces consellos para unha vida saudável. Os máis pequenechos disfrazaronse de diferentes verduras, ideais para nenos de comer crema de verduras. Como non podía faltar nunha boa dieta, o do primeiro ciclo de Educación Primaria recomiendo tomar todo tipo de frutas. Vaya colorido que amosaban! Despois chegábamos do segundo ciclo, que para non usar pesticidas nos produtos que se plantan,
optaron por disfrazarse de espantallos. Que, por certo, non lles faltaba detalle, cintos, moitas pallas para espantar e gorros super decorados. Ao final, para seguir con os consellos alimenticios, chegaron os maiores do colexio, disfrazados de ensaladas. Non lles faltaba nada, leituga, cenorias, champiñóns. Este curso, no noso cole, recibimos a visita de Nuria, que traballa no Centro de Interpretación de Parques e Xardíns de Belvís en Santiago. Falounos sobre as aves de Compostela. Fixemos actividades sobre paxaros e foi moi interesante. Malena, de cuarto de primaria, entrevista a Nuria. Que nos poderán contar? Hoxe, 14 de febreiro, día de San Valentín, estamos nun obradoiro de aves con Nuria. De que consiste este obradoiro? Quero axudarvos a que saibades identificar as aves que podedes atopar pola vosa contorna. Que imos facer en este obradoiro? Empezamos cunha pequena presentación para que teñades unhas ideas base de como identificar as aves, por exemplo, pola cor da plumaxe, polo canto, pola silueta, e agora imos a empezar cun obradoiro de manualidades no que imos a elaborar uns comedeiros para paxaros. Pero Cristal, dijo primero que se hacía el agujero con eso. Soy Dios, lo rompiste con eso. ¿Sí? ¿Lo de cortado con caputo aquí? ¿O hay esas? Nada. O alumnado de sexto tivo a sorte de recibir un curso de electrónica no propio colexio. Efectivamente, Alex, centráronse no estudo das consolas e puideron comprobar como foi a súa evolución nas mans dun experto no tema, Antonio, que ademais foi exalumno do colexio. Sofía, Asier e Carlos foron os encargados de facer esta entrevista. Damos paso ao curso dos maiores. Hoxe temos aquí a Antonio que vai nos explicar un pouco da informática. Hola, chamame Antonio, son ingeniero informático, como empecé eu neste mundo, eu empecé por meu pai, que era unha persona que era aficionada á informática, como lle explicaba o teu profesor, un pouco por castigo, porque non era bo estudiante, entonces castigábame meténdome en clases de informática. E explicáballe tamén que, por exemplo, meu pai era o que me compraba todos os xogos. El cada día traíame un xogo, pero ese xogo non funcionaba. Ese xogo tiña que pasarme eu 8 horas para configuralo, para poñelo a funcionar, para despois xogar media hora. Eso levoume a aprender programación, a aprender sistemas, a aprender todo tipo de electrónica, porque a inquietude que tiña por poder xogar levábame a ese tipo de cosas. E dinos, Antonio, que crees que é o máis importante para o mundo das consolas? Pois o máis importante é o uso responsable, entendes? O máis importante é que sepades en todo momento e teñades coñecemento do que estades facendo. Non xogar por xogar, non xogar a xogos que non vos aporten nada, é dicir, o máis importante é iso, o máis importante é sacarlle partido, é dicir, se estás manexando unha consola, que cando des o salto ao ordenador, todos os conceptos que tes da consola os podes aplicar no ordenador. É dicir, non só centrarse nos xogos, senón o uso responsable. Se algún de nos quere programar empezar por un mundo das consolas, que crees que de facer de primeiro? Bueno, esta é unha pregunta que sería un pouco paradójica polo tema de que para empezar a programar no mundo das consolas, o primeiro que tendes que facer é abandonar a consola e pasar ao ordenador, porque nas consolas non se pode programar. Onde se programa? Nos ordenadores. Entonces, eso sería o paso máis importante. Ter un ordenador, empezar a xogar no ordenador e empezar
a modificar os xogos nese ordenador. E de aí, das modificacións, poder empezar a programar. Moitas grazas. Pedímonos deste mundo das consolas e da programación e nos vemos outro día. Adeus. Na nosa hora deportiva, imos ver como van os torneos que se levan celebrados dende o comezo do curso no colexio. O alumnado de sexto de Educación Infantil estivo animando aos participantes do torneo de Brilé celebrado o pasado día 12 de marzo. Ana, Iván e Daniela entrevistaron aos participantes do equipo gañador. A ver que nos contan. ¿Estás contentos a victoria de hoxe? Sí, porque, bueno, o equipo era difícil, teña Carlos, moitos xogadores, e non ben, estamos contentos, obviamente, estamos ganamos e xa está, estamos aquí. Quen é o vosso maior do rival? El equipo A, xa que ten a Arón, é moi bo tamén. Sabes que ides a ganar o torneo? Pois se vamos con forzas e todo, claro que ganamos. Como é costume, o alumnado de cuarto de Educación Infantil vainos informar da previsión meteorolóxica. The weather in Galicia today. Windy and hot. Lugo is rainy and cold. Ponteveras, rainy and cold. Ourense, sunny and hot. Ata aquí o milagroso directo deste curso escolar. Esperamos que vos gustara. Deica logo. Portádevos ben.